Señoras e señores, cativos e cativas, agora que ainda están a tempo, lisquen. Abandonen a sala antes de que este infumable musical dea comezo. A min xa non me deu moi vaspiña cando vin o anuncio no xornal. Productora da Estrada busca cantante e bailarina femenina de 8 a 14 anos. Con experiencia en teatro musical, carismática, de boa presencia, con formación en cante e baile. Formación. Es unha naza aprendida que culpa ten. Pero que saberán eles, que saberá o Lueiro ese de musicales. Lueiro, por se ainda non o saben, é quen mangonía todo aquí. É suficiente, grazas. Volve a intentalo noutra ocasión. Buscamos unha lidia máis urbana, esa enfadada. Será fantasma, tío? Cara de fama. A fama costa e aquí é onde ides empezar a pagar. E asco, por favor. Non me deixaron outro remedio, así que me dixen: Sheila, vaite a estrea e pon a parir espectáculo. A parir, pero con elegancia, con diplomacia. Unha educada e non ten por que pasar por menos. Gilipollas, cabezón. Será bastardo, tío. Menuda actriz escolleu para o papel de Olivia. Ten a menor gracia co vuelo de Heidi bailando reggaetón. É que me dindo Andrés, de prete masculino. Menuda artista, con esos aires de chulas e as patillas de recorte e pega. O resto do elenco non é mellor. Ai, vaya desfeita. E as coreografías? Ai, as coreografías. Repítese máis con Danone de cebola. Son do dance, habería que cerrar esa escola. Menos mal que unha foi a colexios de paz. Socorro! Antes de que este musical escapen! Escapen! Socorro! Axuda! Ei, mirade que beleza! Vaya curso nos espera, Nachos. Adeus, monada. Non pensarás comerte iso? Deberías donalo ao canteiro municipal. É un almorzo caseiro feito pola miña nai. Levantouse a propósito para facer o almorzo. Que mamá vai sendo ya. Ei, Kenny! Que tal, rapaces? Onde pasaches o verán, Kenny? Traballando de mozo nuns grandes almacéns. Traballando. Sí, idiota, vos non sabedes que é iso. Estou a forrar para mercar un 4 arroz. En serio? Ei, aí está Dani! Estamos aquí! Ola, rapaces. Oi, hai froita nova por aquí. Son as mesmas rapazas cos que xa temos ligado. Sí, e máis dunha vez. Que fixeches durante o verán, Dani? Estiven na praia. Imagina,
Si, xa imagino, todo o tempo apartando chavalas. Chavalas, non como a ti, que o único que apartaches foron moscas. Na praia como se che daba o asunto. De medo, coñecín unha morena que estaba como un tren. E deixouche xa sabe. Vamos, Sony, ti só pensas en iso ou que? Durante todo o día. Era coña, tío, superade. Bamba, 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 para bailar la bamba. Vistes a Kenny? Que guapo está este ano. Richo. Esa é a historia para min. Pois ás veces a historia repítese. Hola, Pandi. Esta é Sandy Olson. Estas son Jane, Mark e Richard. Sandy acaba de chegar de Sydney, Australia. E como van as cousas por aí abaixo? Ben, gracias. É certo iso que din dos australianos e os bollicaos? Que, Martín? Gafas novas. Si, merqueines por este curso. Non me dá un aspecto máis intelectual. Non, todavía se che ve a cara. É que che parece este instituto, Sandy? Non sei, é diferente. Oxalá estivera no ano pasado. Non sei adaptarme aos sitios novos. Por que? É que ves outra galaxia. Este curso imos poñernos as botas. Agora xa somos veteranas. Che, deixa de comer iso. Somos adolescentes, non? Si, pero sen pasarse. Ánimo, rapazas, vamos a por eles. Bos días, queridos alumnos, e benvidos ao que sen dúbida será o noso mellor ano en Raiden. Mañá pola noite reunirémonos todos no campo de fútbol e quero que asistades todos os estudantes para amosar o voso apoio ao noso equipo escolar. E agora quero darvos unha noticia estupenda. Unha importante cadea de televisión seleccionou a nosa escola para retransmitir un programa de baile. Teremos a oportunidade de demostrarlle a toda a nación os sans e fortes que son os nosos estudantes aquí en Raiden. Se comera iso, cheiraría igual que ti. Oi, viste ser rapaza nova matriculándose. Ten unhas curvas de 180 graus. Crees que ten as curvas máis cerradas que Rizzo? Ninguén ten as curvas máis cerradas que Rizzo. Eso sábelo ti ben, Kenny? Dani, por que non nos contas o que fixeches este verán na praia? Venga. Non hai nada que contar, rapaces. Vamos, Dani, como che foi con ese bombonazo que ligaches? Destes un bon repaso. Serás capaz de ocultar dos tus colegas, conta, anda. E con detalles, Dani, con detalles. Non pretenderedes que vos lo conte todo. Si, conténalo todo, Sandy. Sandy, que fixeches durante as vacacións? Paseinos na praia, bañeime, saín, divertíme. Ali tamén coñecín un rapaz. E estes os días a praia para ligar contigo. Mira a mosquita muerta. Era un rapaz moi especial. Especial, esa clase de tíos non existe. Era un rapaz moi romántico. Respetoume ata o último día. Parece todo unha historia de amor verdadeiro. Amor verdadeiro, e nin sequera intento ubicala. Debe ser marico, tío. Que fuerte. Nada diso, comportouse como un auténtico cabaleiro. Vamos, Sandy, contanos como che foi co teu príncipe azul. Si, conta, Sandy. Had me a blast. Summer loving happened so fast. I met a girl crazy for me. Met a boy cute as can be. Summer days drifting away to other summer nights. Tell me more, did you get very far? Tell me more, like does he have a car? She got a crown. He went by me, got me so down.
Dani Rocco. Dani Rocco! Vaya como esquiña morta. En que certo foi pescar a miña xoia? Contaronme que leva calzoncillos de Mickey Mouse. Marti! Non fagas caso, Sandy. Seguro que é estupendo. Xa verás. E probablemente, se crecen milagres, poidamos facer que teu príncipe encantado aparece inesperadamente. Ben, temos unha sorpresa para ti. Dani, sorpresa, sorpresa. ¿Qué te cuentas, muñeca? Sandy, Dani. ¿Qué fas aquí? Nin que volveres a Australia coa familia. Meus pais cambiaron de plan no último momento. Pois eu, aquí estou, muñeca. Que? Viñeches dando un garbeo para encontrarme? Dani, Sí, son Dani, pero non me gastes o nome, tronca. que che pasa? Onde está o rapaz que coñecín na praia? Por que non buscas na oficina dos xetos perdidos? Es un falso. Oxalá non te tivera coñecido nunca. Así que esta é a galería que ligaste na praia, Dani? E polo que se ve, deixou unha cacarexando sen plumas. Es un falso, oxalá non te tivera coñecida nunca. Sandy, Portouse tan ben comigo este verano. escoita, Sandy. Todos os homes son ratas. Que digo ratas? Son os piollos das ratas. Son tan desprezables que ni sequera os cans os morderían. O único home en que te podes fiar é no teu pai. Sabes o que necesitas? Ir dormir esta noite á miña casa. Grazas, Franchi, pero prefiro estar soa. Como queiras. Vémonos mañá na clase. Guess mine is not the first heartbroken. My eyes are not the first to cry. I'm not the first to know. Buah, fixaimos nisto, rapaces. Vaya montón de ferralla. Sí, é motor. Parece que está suxeito a confidencial. E as rodas están máis lambidas que o que o teu can, Benny. Volve meterte como un can en cobras, estúpido. Guau, guau. Mirade que portas. De que chatarrería sacarían esta xoia? Chatarrería? É máis rendiría de que parque xurásico. Estou por dicir que o modelo interior é invención da roda. Da roda, anterior invención do mundo. Do mundo? A interior diciendo... Saca as mans do meu buga, idiota. Papi, creo que se refire a ti. Así que este bugateo é pringao. Debín imaginalo. O certo que facedes unha parella caralluda. Ademais, aparcaches en zona prohibida, estúpido. Aquí non hai todas prohibidas, cara, culo. Benny, chamote caraculo. Pois este caraculo acaba de ler un cartel na rúa que pon prohibido tirar lixo ao chan. Pagarás os perfectos, imbécil. Sí, pois é teu pai. Avisa do seu pai non chegaría limparía as alfombrillas a este 4 latas. Liscade se non queredes facer vos de vasoiras. Quen obrigará? A ti? A que che borra a cara, listillo? Papi, chamote listillo. Estou por cabrearme, neno. Mira o que che digo. Deixa, Benny. Xa teremos ocasión mellor de asustarlle las contas. Que medo, poñense máis puntas de pelo. Será o pelo de punta. É para impresionar máis, obvio. Vamos, Kenny, cambia esa cara. Non é para tanto, tío. Só hai que rezar esta pequena bolladura. O problema non é a bolladura. Ai, non. Non, o motor, que se sostén con arames. O motor está mellor que ti. Ai, sí, e onde vas sacar un carburador novo? Tómase prestado e punto. Pois vai pedindo prestado tamén un pouco de esparadrapo para pegarlo ao coche. Non fagas caso, rapaz. Cuns pequenos retoques de nada, este buga podería converterse nunha máquina de precisión. Podería ser automático. Sí, ultramático. Hidropático. Podería ser como un lóstrego. This car is automatic. It's systematic. It's hydromatic. Why, it's greased lightning. Greased lightning. Get some overhead lifters and 4-barrel quads, oh yeah. Keep talking, won't keep talking. Fuel injection cut up in chrome-plated rods, oh yeah. I'll get the money, I'll get the money. With the 4-speed on the floor, never waiting at the door. You know that ain't no shit, never get licensed. Greased lightning. Go, go, slide, you're burning up the corner of my
Hola, Sandy. Como estás? Moi ben, gracias. Sandy, eu... Fai días que quero falar contigo. Non me digas. De que? Outro día non me portei como debía. Fue un completo estúpido. Pero non era o que falaba. É que diante dos meus amigos teño que aparentar... Por iso me alegro de que Tom sexa un rapaz tan sinxelo. Tom, ese para os musculitos. Pero se ten o cerebro nos bíceps. Non me dirás que estás indo con él. Estás ciumento, Dani. E o meseu. Vamos, Sandy, non me fagas rir. Irás con el ao baile? Non o sei. Depende. Depende. De que depende? De ti. De que me prometas que nunca volverás portarte así comigo. Conta con iso, Sandy. E xa podes dicirlle de musculitos que se busca outra parella. Que faz, Dani? Estou buscando un pouco de intimidade. Non queres tomar nada. Que tal, Dani? Todo ben? Estupendo. Hola, Ritsu, como estás? Ti ven días mellores. Nena, se tres pavos podemos tomar unha especial a medias. Cando sei eu contigo non acostumo pagar a medias. Entón, se eres moi pouco. Saúdos e bicos para todos. Hola, xente, faltanme 20 céntimos para tomar un xado especial. Alguén se apunta comigo? Pois vai ser que non. Últimamente sempre se me van os cartos. 10 euros por aquí, 20 por ali. Non teño nin por unha limpieza de cutis. Non vos preocupedes. En canto o Frenche empeza a traballar de perruqueira, invitarános a todos. Sí, será unha obreira con ingresos. Non vaiades pensar que terei o soldo dun banqueiro. Sempre será máis do que temos nós. Vaya despeito, teño tantos cardenais que parece o Vaticano. É a marca da casa, nena. Que indica estilo vampiro. Estilo porcino, que eras dicir. Encántame cando te pos fina. Meus pais queren que veas tomar o té este domingo, Dani. Queres vir? Non me gustou o té. Pois toma outra cousa. É que non me gustan os pais. Queres un pouco? Non. Es unha tía barata, Jay. Non o dicía nese sentido. É que sempre crin que eras unha tía comprensiva. É certo. É que debaixo do teu estúpido aspecto hai unha persoa maravillosa. Gracias, Dubi. Non hai de que. Gustaría ir comigo ao baile? Non me gusta a porquería de comida que fan aquí. O pastel de mazá que fai miña nai é moito mellor. Gustaríache probar? Sí, claro. Eu tamén marcho. Se non estudio por examen de mañá, xa me vexo repetindo o curso para o que ven. Pois hoxe é o teu día de sorte, preciosa, porque Sonia está disposto a botarche unha mano. Gracias, pero mellor mete no peto. Por favor, é como un pulpo. Está que bebe os ventos por min. Ves, Frenche. Sí, pero teño que tocar o peteado para o baile. Ese concurso de baile tenme preocupada. O mellor non bailades igual allí que en Australia. Non te preocupes, querida. Aquí bailan dando saltos igual que os canguros. Vamos, Sandy, vámonos de aquí. Vémonos mañá, Kenny. Chao. Que morro, outra vez toca me pagar a min a conta. Anda, Ritzo, dame carta. Está ben. Que te pasa esta noite? Cada vez que abres a boca para decir unha chorrada. De verdade que es que me cabré, Kenny, pois xa conseguiches. Cabrete se queres, anda, que o mellor busco outra para ir ao baile. Non merece a pena derramar babas. Non importa, dentro dun anaco volverá pedindo a vernos que perdoe. Imos pecharnos, se queres, podes quedar un anaco por aquí. Xa la tivera un anxo da garda que me dixera como debo tratar as mulleres. Non hai quen as entenda. They tell me her name's Mary Jean, a rock and roll party queen. Friday night, she's got a date, going places just to stay in LA, dropping dimes in the record machine. Antes de nada, quero abordar unha grata noticia. Eu non xulgarei o concurso de baile. Agora, dentro dos momentos, toda a nación estará vendo o noso Instituto Radio. Espero que vos comportedes cada debida corrección. Nada de meterlle máis as tías, Nacho? E agora quero solicitar un aplauso para o rei das pistas de baile, Vince Fontaine. Hola, rapaces. Sinto unha grande alegría de estar en Ryder. Tes parella, querida? As regras do concurso son as
seguintes. Número 1. As parellas estarán formadas por mozo e moza. Número 2. As parellas que sexan tocadas nos ombros deberán abandonar a pista de baile inmediatamente. E a regra número 3. Todo aquel que faga movimentos e xestos obscenos quedará tamén descualificado. Bailade con moderación, por favor. Faltan 20 segundos para o concurso de baile. Unha recomendación final. Mostrevos naturais. Pasadeo ben e pensade somente no ritmo para que o público tamén o pase ben. 10 segundos! 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0! You ain't nothing but a hound dog, crying all the time. You ain't nothing but a hound dog, crying all the time. Well, you ain't never caught a rabbit and you ain't no friend of mine. They said you was high class, well, that was just a lie. Call you high class, that was just a lie. Well, you ain't never caught a rabbit and you ain't no friend of mine. Piggy boy. Blue moon, you saw me standing alone, without a dream in my heart, without a love of my own. Blue moon, you knew just what I was there for. You heard me sing a prayer for someone I really could care for. A parella gañadora do concurso é Sandy Olson e Dani Rocco. Un aplauso para eles. Cuidado que te... Para bailar la banda se necesita un poquito de gracia. É un dos días máis maravillosos da miña vida. Oxalá non remataran nada. Sí, deixamos a todos coa boca aberta. Sandy, quero que teñas algo novo. Dani! Isto significa tanto para mí. Agora sei que de verdade me respeta. Non, Dani, sóltame! Pero Sandy, que che pasa? Cren que te interesaba. Que me interesabas. Pero crees que vou quedar contigo aquí, neste antro tan asqueroso? Pero Sandy, non marches só. Deixa que te acompañe. Stranded at the drive-in, branded a fool. What will they say Monday at school? Sandy, can't you see I'm in misery? Made a start, now where? Hola, Ritsu. Que tal no baile? Vas ir á festa de graduación? A quen lle importa se vou ou deixo de ir? A Kenny, por exemplo. Eu si teño que ir. Debo falar con Dani. Fui un pouco borde con el. Se non és un bicho con rodas e motor, é probable que non se fixe en ti. Benvida ao Club dos Corazóns Solitarios. Ritsu, sei que non fomos moi boas amigas, pero se podo facer algo por ti. Sei cuidar de min mesma. O que diga a xente importame un pito. Crees que non sei todo o que falan de min? Sandy. Grazas. Alumnos de último curso, antes de que empecen os festexos de graduación, quero dicirvos que desexo que os anos que pasastes aquí na escola vos sirvan para enfrontarvos coa vida.
Espero que alá, onde vaiades, sempre levedes convosco o recordo de Raidel. Boa sorte, rapaces. Ai, Blanche, non chores máis, queres? E que faremos agora que marchamos de Raiden? Agora que todo o grupo estaba por fin reunido. Ti comezarás a traballar de perruqueira, Kenny de mecánico, Jen irá para a universidade. Quizais nunca volvamos a vernos. Non, iso non pode ocorrer. E como sabes? Porque o espírito de Raidel sempre nos manterá unidos. Pero queredes deixar de chorar? Acabaredes por facerme chorar tamén a mí. Xa está dito, nena. Casarás conmigo e serás a muller de Kenny Caparruzzo. Non sei que peixe pretendes pescar, pero esta vez non penso morder o cebo. É unha proposición en serio, nena. Pois esa proposición digo que non. Que sí. Que non. Que sí. Que non. Que sí. Que non, está dito. Vale, ainda que non te poñes ese onlles, acepto. Non o entendo, suspendéronos en educación física. É que tiñamos educación física. Física, historia, ciencias medioambientais. Fixadevos nisto. A señorita Herbes, que atémonos tamén en baile moderno. Home, que de pesetóns que lle meteu este paspán nas clases, non esperarías que nos aprobara. Non vos preocupedes, poderedes aprobar se estudades durante o verán. Durante o verán, estás de coña. Non penso tocar un libro. Está ben, faced o que queirades, eu paso. Que queres dicir? É que nos deixas tirados? Xa é hora de que vos cambiades de coeiros sós. Non podes estar falando en serio. O grupo significa moito para min, pero tamén me importa Sandy, e vou facer o que sexa para conseguila. Toma! Nena, tes o fin de semana libre? Estás disponible, nene?